A construción deste primeiro hotel para insectos e tamén para aves na illa de Sálvora ten como principal finalidade preservar o seu ecosistema. Trátase dun habitáculo construído a partir de materiais naturais e de refugallo, que servirá de lugar de cría e hibernación para especies propias deste arquipélago, que forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas. O hotel foi inaugurado oficialmente esta mañá en Sálvora por a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, polo alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e tamén por un grupo de voluntarios da Asociación Amicos, entidade encargada da súa construcción. Eles construirán este hotel pois con materiais propios da illa e tamén reutilizando outro tipo de materiais como poden ser tellas. Por que se decidiu Sálvora? Bueno, porque é fundamental facelo ali primeiro e despois estendelo ás outras tres illas. Eles teñenlle un apego moi especial e aí temos, bueno, pois insectos que son vulnerables, outros que están en perigo de extinción e, polo tanto, temos que protexelos, temos que mimalos en épocas fundamentais para eles, como é a hibernación e o desarrollo para a proliferación dos mesmos neste ecosistema. A titular de Medio Ambiente explicou ademais que a intención da Xunta non é outra que estender o proxecto ao resto das illas atlánticas para conservar así a súa riqueza insectívora e dar a coñecer a importancia destes organismos como pezas indispensables para manter a biodiversidade destes espazos naturais.